escaparate, escápate do escaparate, escápate do escaparate, escápate do escaparate. Este documental chamase 10 centímetros máis a prop del cel. Este é o título en catalán que en galego sería 10 centímetros máis preto do ceo. É unha película curtiña de 25 minutos que, a través dos zapatos de tacón como excusa, os tacóns sérvenos para falar de cousas como os estereotipos, a construción de xénero ou como é ese mundo polo que camiñamos. Unha película feita en 4 linguas, en galego, catalán, castelán e inglés, e estamos esperando respostas de diferentes festivais, tanto europeos, latinoamericanos, como dentro do Estado español, respostas a ver se aceptan a participación no festival, ¿no? Al cel, a quin cel? A un cel ple d'homes que ens admiraran perquè portem talons. O sigui, t'eleva per sobre del terra i et fa entrar en un somni de millora, diguéssim, social, física, estètica, amorosa. Por qué? Para ser máis femeninas e máis guapas temos que usar tacóns. Eu, con esta idea de facer algo con tacóns, pois empecé a traballar nela, empecé a facer o proxecto e pouquiño a pouco foi medrando até que na escola se escolleu como un dos elexidos para producir e realizar e finalmente facelo, non? Cando camiño pola rúa vou sempre mirando para o chan. Entón sempre vía mogollón de multitude de tipos de zapatos, non? Pero sempre que vía unhos zapatos de tacón, levantaba a cabeza e vía a unha muller recoñecida socialmente como tal. Entón, empecé a facerme a pregunta que xa aos 16 anos de adolescente xa me facía, no? Que era esa de por que as mulleres son as que usan tacóns, no? E por que nós, para ser máis femeninas, temos que usalos. Empezaron a entrar no guión, pois, un podólogo, un técnico podólogo, unha socióloga especializada no corpo, unha deseñadora de zapatos especializada en tacóns, unha feminista activista e unhas ex-prostitutas, no? E ao final, e tamén un mogollón de xente na rúa que tamén nos dá a súa opinión. Se o teu corpo leva 20 anos camiñando en tacóns, cando te pasas ao plano, evidentemente vai che doer. Pero antes de logo, iso non quere dicir que camiñar en tacóns, por moitos 20 anos ou 30 leves camiñando con eles, sexa bo para o teu corpo. Modifica a túa estructura física e afecta especialmente as túas costas, no? Entón, cambia a curva das costas e cambia tamén a forma de camiñar e a forma de moverte, no? Que esta tamén é unha das razóns polas que se defende o uso dos tacóns, porque camiñamos con máis estilo, movemos máis o cu. Como digo yo, las que usamos tacón lo sufrimos en silencio. Esto no es natural, la posición del pie. Para presumir hai que sufrir. En moitas profesións obriganche, en certa maneira, non é que che poñan non é que cho digan directamente, pero obriganche a usar tacóns, non? Pois, o típico traxe de executiva, muller executiva, leva tacóns, pero tamén leva tacóns as prostitutas. Perquè jo havia portat molt de taló i ara ho estic pagant, Me duelen mucho los pies, y muy incómoda y sobre todo muy insegura. ¿Por qué los usas? Porque venimos de un casting y lo exigía. ¿Un casting de qué? De pelo. Es un poco absurdo, pero eso sí. Sí. A idea de muller boa, que usa tacóns, que esta, pois, calquera muller que sae e un día pola noite e leva tacóns para ser máis guapa, e está a muller mala, que tamén leva tacóns, no? Que é a prostituta, por exemplo. Podemos pasar esa liña de ser muller boa ou ser unha puta, no? Entón, é moi tramposo, igual que pasa se levas unha mini saia moi grande, moi curta. Pode ser guai ou pode ser unha puta. Entón, é un xogo moral, social, moi tramposo. Y si tacón es mejor, sí. Para mí es más erótico. ¿Cómo que erótico? Sí. ¿Qué? Sí, sí. Los zapatos. Un cinema feminista, un cinema feito con conciencia, con
con crítica e mirando desde unha perspectiva de xénero consciente, non? Non hai unha rede ou tampouco non hai unha vontade de, ou eu a veces o noto, de querer mostrar as cousas que facemos neste país, e máis a xente nova, non? Porque sempre vemos o das mesmas persoas, ou das mesmas produtoras. Pero hai un montón de persoas que están autoproducindo, hai un montón de enerxías postas por aí e non o podemos ver. A televisión galega non fai nada para que se vexa o que nos vemos, o que nos facemos aquí. E se nin sequera a tele galega promociona o que se está facendo aquí, pois apaga e vamos, colle as maletas e marcha. E ao final acabamos exhibindo as cousas pois en bares ou nos centros sociais autoxestionados. Pero non o podemos facer en espazos que deberían ser apropiados para isto, non? Eu o que creo que queren desmantelar o país e unha das cousas é tamén facelo no ámbito audiovisual. Mira, se unha muller chega hoxe á presentación, por exemplo, e ve este documental e trae uns tacóns de 10 centímetros, non? E ve o documental, pois mira, non sei realmente cal sería a súa reacción, pero penso que podría ter as dúas, o sea, podría ter unha reacción de reafirmarse no uso do tacóns, por esta historia social de os tacóns son sinónimo de mulleres, ou pola contra, marcha descalza, camiñando descalza, porque vai tirar os tacóns e dicir, no, xa, está ben, de tanto tacón e de tanto estereotipo e de que nos construan outras persoas en base ao que nos somos. A min, gústame saber onde piso, sentir o chan e camiñar para poder ser. Escápate do escaparate, escápate do escaparate, escápate do escaparate, escápate do escaparate.